Temos un modelo promovido polo Partido Popular, que é o modelo do espolio, que literalmente converte Galiza nunha colonia enerxética de Madrid e das multinacionais. Nós queremos impulsar un cambio de paradigma. Fronte ao negocio privado e especulativo en poucas mans, queremos situar a enerxía como un ben público ao servizo da sociedade galega. Apostamos por crear unha compañía eléctrica 100% pública, existen no entorno europeo, existen no Estado español, e eu creo que a anomalía é que non existan en Galiza, que é unha das grandes produtoras de electricidade. E agardo que por unha vez o Partido Popular vote pensando no interese dos galegos e das galegas e deixe de actuar ao servizo do lobby eléctrico. No BNG témolo moi claro. Apostamos por quitarlle poder ás eléctricas para darllo á sociedade galega e que os beneficios da electricidade tamén redunden no ben común do noso país.